Diana, cambiamos de escenario, pasamos do salón de actos máis formal ao espacio onde se está celebrando a feira, a exposición das emprendedoras EMEGA, que nesta ocasión temos a suerte de contar con 25 emprendedoras que nos van a ir acompañando. Pero antes de empezar cas emprendedoras, gustaríanos facer, en vez de mesa redonda, seguimos co modelo conversa, falando de emprendedoras que foron beneficiarias da axuda EMEGA, que teñen empresas realmente que están transformando Galicia, que están xerando riqueza, que están creando emprego, que, como o caso de Diana, do Centro Lingoreta, bo día Diana, Hola, Eva. que están transformando tamén a nivel social e impactando. Diana, a que vos dedicades no Centro Lingoreta? Hola, Eva. Hola, Diana. Yo voy a hablar en castellano porque me siento más cómoda. Nos ¿vale? entendemos perfectamente. Vale. Bueno, antes de nada quería agradecerte a Eva, otra vez por esta invitación y también a la Secretaría Xeral de Igualdade por darnos esta oportunidad y sobre todo estar en estos encuentros que son tan necesarios y más a día de hoy, ¿no? Conocernos. El vernos a los ojos y hola, ¿qué tal estás? ¿no? Entonces, como decía Eva, soy Diana, yo soy logopeda. Y llevo 12 años, empecé hace 12 años en una clínica pequeñita, yo sola, y también a día de hoy ya somos 18 profesionales en el equipo. 18 personas contratadas. 18 mujeres, sí. 18 mujeres. 18 mujeres, entre las cuales estamos psicólogas, logopedas, pedagogas y terapeutas ocupacionales. Estamos en Vigo y también en Gondomar. Además, contamos también con una unidad de diagnóstico e intervención en autismo, ¿vale? Con una psicóloga experta en autismo, una logopeda experta en autismo y terapeuta ocupacional también. Además, también ofrecemos unas charlas y talleres para concellos de inteligencia emocional, charlas y talleres para familias, etc. Mucha demanda, ¿no? Mucha demanda. Mucha demanda. Y hace un año lanzamos otra vía de expansión que se llama Lingoreta Empresas, que es en donde acompañamos y también ofrecemos unas herramientas de asesoramiento y formación a las empresas. Pero en la parte más emocional, en la parte... En las dos partes. Por ejemplo, hace un mes hicimos el Encamiñarse, gracias a la Xunta de Galicia, que fue un fin de semana con 12 mujeres EMEGAs del 2020 y fuimos desde Albeiroa hasta Finisterre durante 2 días en donde hemos ofrecido unas herramientas empresariales, el DAFO, la misión, la visión, los valores, que es curioso, pero había una cantidad de ellas que no sabían lo que era un DAFO. Es increíble que a día de hoy un emprendedor o una emprendedora no sabe. Amenazas, fortalezas y oportunidades. Y las hicisteis en el camino. Hicimos en el camino durante esos 2 días ¿no? Y lo que te decía, pues esa parte, esas herramientas empresariales, pero también hemos incidido mucho en la parte emocional, en el autocuidado, ¿no? Esa palabra que a mucha gente no le gusta, pero a mí me encanta. Si no nos cuidamos en nosotros mismos, ¿quién nos va a cuidar, ¿no? Y claro, entonces se ha creado una energía mágica durante esos 2 días con estas 12 mujeres maravillosas que esperamos que se repita por la Xunta de Galicia, desde Secretaría Xeral de Igualdade, y que se repita con otras EMEGAs del 2021, del 2022 e del 2023. Penso que foi un proxecto piloto que terá recorrido, que seguirá camiñando. Que sí. E que aparte, hai necesidade de coñecerse, de parar incluso, de parar e de reflexionar sobre... Porque cando eu te coñecín, Diana, estabas en ese momento de parar e reflexionar sobre o teu liderazgo na tua empresa, non? Efectivamente, mira, es curioso, Eva, porque me encontré con chicas que me recordaban tanto a mí. Hace 4 años, que es como... ¡ay! Y me decían, es que eres mi mentora, tanto a Sandra como a mí, ¿no? Que es mi compañera, la que es la coordinadora de Lingoreta Empresas. Y nos decía, es que esto es mágico, el encontrarte una persona que te apoye en el área empresarial, ¿no? Pero también en el área emocional y que te veas
tan identificada con esa falta de formación que tienes, porque yo soy sanitaria, soy logopeda, yo no hice dirección de empresas, no hice recursos humanos. No te herramientas de gestión empresarial. Efectivamente, entonces, el encontrarte una persona que te guíe en esas áreas es magnífico, y que yo creo que lo conseguimos ese fin de semana con esas empresarias magníficas e maravillosas. Perfecto, Diana. Pois, bueno, moitas gracias por estar aquí. Muchas gracias a ti, Eva. Vexo que quedan moitos proxectos conxuntos que vamos a cometer. Sí. Entonces vamos a seguir camiñando xuntas. A idea da mentorización de Emegas Senior para axudarnos unhas ás outras. Bueno, o tema de coidarse, porque como vamos coidar as nosas empresas se non nos coidamos a nós mesmas en maro dunha sociedade en que incluso non se coida. Efectivamente. Moitas gracias, Diana. A ti, Eva. Bueno, seguiremos disfrutando da mañá hoxe do cuarto encontro, pero que te teñan de referente tamén outras emprendedoras e emprendedores que coñezan o Centro Lingoreta, porque realmente é un centro de referencia en Galicia. Moitas gracias, Eva. Diana. Hasta luego. Bo día, benvida ao cuarto encontro de Mega. Pilar Olor Verdetenzas, Enxeñería e Asesoramento Legal. Unha empresa en Lugo, unha sociedade limitada realmente impresionante. Eu, cando a coñecín, bueno, pareceume un proxecto maravilloso. Decir que moitas emegas son exalumnas da Universidade de Santiago, como ocorreu con Diana, con Pilar, mulleres que se formaron na nosa universidade, que emprenderon e que nos encontramos na Emega. A que vos dedicades? A que se dedica a vosa empresa en Lugo? Bueno, bos días, Eva. Bos días. Antes de nada, quería agradecer á Consellería e tamén á Universidade que contara con nós para este cuarto encontro Emega, no que, bueno, podemos un pouco dar a coñecer a nosa actividade e, bueno, contar un pouco a nosa experiencia que, bueno, dentro do limitada que é, pois agardamos que poida servir tamén de axuda a outras mulleres emprendedoras, non? Pois, bueno, como ben decías, tanto eu como a miña socia fomos alumnas da USC, eu estudei Dereito, a miña socia estudiou Enxeñería de Montes, e no ano 2010 decidimos emprender, bueno, nunha situación un pouco turbulenta porque estábamos en plena crise, e creamos Tenzas Enxeñería e Asesoramento Legal, que é realmente unha consultora forestal, que, bueno, este ano facemos 11 anos de... Xa 11 anos de empresa, efectivamente. Nestes 11 anos fomos pouquiño a pouco medrando, a día de hoy estamos traballando 10 persoas, o 70% da nosa plantilla somos mulleres, e nos dedicamos principalmente, bueno, traballamos en 4 áreas de actividade, non? A primeira delas é a certificación forestal, tanto FSC como PFC, tanto de xestión forestal como de cadea de custodia, e agora como proxecto de futuro, digamos, estamos meténdonos na implantación da certificación SURE para biomasa tamén, non? Despois, a segunda liña de actividade que temos é, sobre todo, o traballo moi vinculado ao eido rural, con comunidades de Monte de Ciñal en Mancomún, con tecores de caza e con asociacións de veciños no eido rural, donde intentamos, bueno, axudalos a través dun servicio integral, no cal, pois, lles prestamos un asesoramento técnico, legal, administrativo e fiscal, para levar a cabo normalmente iniciativas asociativas, non? O sexa, que agrupan a un conxunto de veciños dun determinado lugar ou dunha determinada parroquia. A través destes proxectos e destas colaboracións que temos con eles, pois temos feito dende melloras de camiños, melloras do abastecemento de auga, plazas para celebrar a festa en condición dignas, o sea, quero dicir... Todo tipo de actividades. Todo tipo de actividades, efectivamente. Despois temos unha terceira liña, digamos, de actividade que está máis orientada a proxectos a medida, digamos, para grandes empresas e para a administración pública. Neste eido, ahora mismo, por exemplo, estamos facendo a ordenación forestal de montes públicos na provincia de Lugo. Un deles, o Monte de Breu e Chandorto, que forma parte da Reserva de Ancares. Un proxecto moi interesante, porque vamos a orientar sobre todo a unha xestión de servicios ecosistémicos e despois, como
cuarta pata, digamos, da nosa actividade, pois temos un popurrí de servicios orientado ao propietario particular de fincas rústicas, donde facemos un pouco desde tramitacións catastrais, redacción de contratos, tramitación de subvencións, bueno, axudámosles un pouco na levanza e en buscar un destino, unha utilidade ás fincas rústicas que teñen en propiedade, non? Bueno, realmente vexo que é moi amplio o abano que ofrecedes, Sí. que traballades para a administración, para particulares, Sí, para gran empresa, gran si empresa. temos un perfil de cliente moi variopinto, digamos, sí. Tedes algunha experiencia así que sexa moi coñecido, da que vos sintades moi orgullosos, seguro que de todas? Sí, a ver, unha das experiencias das que nos sentimos máis orgullosas foi a creación do grupo de certificación forestal no ano 2013, que sacamos adiante como un proxecto piloto desenrolado por FSC España en colaboración con ENCE, e foi un dos primeiros grupos de certificación forestal que se montaron en España orientados á micropropiedade. O sea, aquí en Galicia temos unha fragmentación tremenda da propiedade e era un pouco complexo adaptar as normas da certificación FSC a propiedades tan pequenas, non? E entonces, desenrolamos ese proxecto piloto da man de FSC e de ENCE e a verdade é que foi todo un éxito, non? Conseguimos en agosto de 2013 implantar a certificación e foi ademais unha auditoría que pasamos sin ningunha non conformidade, non? Pois eso é que seguro que é un traballo ben avalado. Entendo que os vosos estudios, o voso aval científico, tanto desde o dereito como desde a enxeñería, foron fundamentais para o desenvolvemento de proxectos e incluso esa capacidade investigadora, non? Que pode dar unha formación. Sí, a verdade é que, a ver, nós cando a miña socia e eu nos coñecemos desde 3-4 anos antes de formar a empresa, sempre nos comprometramos moi ben traballando, pero ademais as nosas formacións son moi complementarias. Ela, digamos que controla máis a parte técnica, eu a parte legal, e en todo este tipo de proxectos hai unha parte de ambas, non sei se me explico. Tanto no tema de certificación forestal, porque ao fin e ao cabo o que faz é adaptar normas ou estándares internacionais a unha xestión técnica particular das propiedades, dunhas propiedades en concreto, como en outros proxectos, como pode ser a levanza de comunidades de montes veciñais e de tecores e demais, onde hai unha parte legal importante, porque ao final son entidades, en certo modo, asociativas, que precisan de un asesoramento legal e precisan saber como teñen que facer as cousas dende un punto de vista óptimo administrativo, pero que tamén necesitan unha xestión técnica, non? Entón, nese sentido, é o complemento perfecto. E o resto de equipo que temos, onde tamén hai capataces forestais, técnicos agrícolas e economistas, pois acaban de completar ese equipo multidisciplinar. Pois moitas gracias, Pilar, por acompañarnos hoxe aquí. Bueno, coñecer Tenzas e dar a coñecer tamén a outras emprendedoras e a sociedade en xeral, porque realmente é un proxecto moi ben levado, moi ben xestionado, tamén desde un liderazgo feminista. Moitas gracias, Pilar, por estar hoxe con nós. A vos, Eva. Moitas gracias. E xa rematando esta mesa redonda, aínda que despois seguiremos coñecendo a moitas e boas emprendedoras, teño a sorte de ter aquí, unha compañeira de traballo, non, Cristina? Porque nos coñecimos con Emega, pero tamén con outros proxectos. Cristina González, vou ler o segundo apellido ben, Big Bird, e de Nova Xestión Cultural, no eido da cultura. Vemos antes da logopedia, do dereito, da enxeñería, e pasamos ao eido cultural. A que vos dedicades en Nova Xestión Cultural, Cristina? Pois Nova Xestión Cultural non ten moito de nova, pero adícase á xestión cultural, entendendo cultura como algo transversal e multidisciplinar. A cultura para nós é arte, creatividade, pero é tecnoloxía, é ciencia, é muller, é mocidade, son moitas cousas, é coñecemento. Entón, eso tradúcese en organizar eventos, exhibicións, obradoiros, pero tamén facer consultoría, festivais de música, traballando para a administración pública, sobre todo. Principalmente. Sí. E cantos anos levades, Cristina, xa traballando? Pois levamos 14. Claro, xa non é tan nova, ou sí. Algún gran proxecto, non digo grande por tamaño, sino grande tamén por o que emociona, non? E que podades compartir ca xente que nos está escoitando?
Pois é que todos son moi Todos. especiais, sí, non sabería decir ningún que nos identifique especialmente. Todos ten algo que nos marca e iso sí que é moi significativo para nós. Os proxectos teñen que marcarnos moito, teñen que ser atractivos para desenvolver, pero non sei, hai un proxecto no que si levamos colaborando moito tempo, que é a Feira Franca de Pontevedra, pero facemos moitas cousas. E ese liderazgo feminista, que nos podes contar desde a vosa empresa, incluso ese aval científico do feminismo para poder traballar proxectos, ter ese coñecemento? Pois, a ver, eu veño do mundo... Formeime en economía, empecé facendo en empresas, pero deixei nos 3 anos precisamente porque o que se repetía constantemente buscando a empresa o máximo beneficio. Era unha presión moi grande que... Era un modelo xumpeteriano. Sí, non me sentía para nada identificada con iso. Empecé a traballar en empresas que seguían con esta consigna, cunha estrutura moi xerárquica, moi masculina, masculinizante, no que as horas de traballo eran máis importantes que o que ti facías ou que podías aportar. E non era ese modelo empresarial o que quería seguir. Eu sí que tiña claro que en algún día montaría unha empresa, non sabía moi ben de que, pero grazas a xuntarme con xente boa que entendía a economía de outra forma, agora teño a empresa con Bea, a miña socia, entendemos a economía como outra forma e o emprendemento como outra forma de facer, no que a vida e o sentimento e o estar ben é máis importante, que os cartos son importantes, pero non son. E iso é compatible ca viabilidade económica da empresa? Ou incluso aporta maior viabilidade ou mellor? Claro, é que a viabilidade... Outras viabilidades. Claro, é que hai que cambiar o paradigma, é que hai que cambiar a forma de entender o emprendemento. Eu, unha vez nunha reportaxe, vin que o 80% das causas de depresión no mundo occidental son por cuestións laborais. E veíamos que nos estamos metendo nunha voráxine de traballar sin ser felices. Non, o emprendemento é ser feliz, porque forma parte da túa vida. Entón, se posa o que ti estés ben máis no centro que os cartos son importantes porque estamos no mundo no que estamos, pero non é o centro, Entón, viabilidade económica si pode ser, pero hai que relativizala tamén e priorizar outras cousas. Outras formas de ver as viabilidades. Sí que estou de acordo en que hai que cambiar o paradigma do modelo empresarial, pero, bueno, dada a situación actual que nos rodea, con crisis económica e sanitaria que temos, parece que o mundo demanda xa outro modelo, non? Vos, desde Nova Xestión Cultural, que vos estades atopando? Algún aprendizaxe para trasladar? Pois sí, a nosa aprendizaxe principal é que o que nos salvou foi ser pequenas. A flexibilidade. Sí, flexibilidade, menos custes, máis capacidade de adaptación, de reciclaxe, menos consumo, máis capacidade de relacionarnos con outras persoas. Colaboracións con outros proxectos. Sí, eso é fundamental. Sin colaboración, obviamente, non hai nada. Claro. A nosa aprendizaxe é esa, que é mellor ser pequeno e bo que grande e ineficiente. Bueno, pois moitas gracias, Cristina. Seguiremos traballando porque traballamos noutros proxectos xuntas. A verdade, a ver se conseguimos que o mundo vaya collendo destes valores do feminismo, da preocupación por as persoas e por a contorna ou por o medio ambiente, ir creando un modelo empresarial centrado nas persoas. Moitas gracias, Cristina. A ti.